Boas tardes, José Manuel. Moi boas tardes. Vamos a empezar esta conversa ou previamente facendo unha presentación moi breve porque ademais eres das persoas que máis respeto me dá a presentar porque teño medo a que se me queden cosas fora e seguro que iba a pasar. Entonces, vai ser unha presentación moi breve. José Manuel Cid, decano da Facultade de Educación e Traballo Social en este momento e cunha longuísima trayectoria no que se refire á investigación e posta en práctica de calqueira tipo de temáticas relacionadas ca igualdade de xénero, co papel da muller e en ese sentido, si non tes problema e aparte de, bueno, damos por saudados, quería empezar, pois mira tú, longo mofiades, por aos estudios feitos sobre os docentes na República e penso que aí tamén falastes de mulleres. Pareceche se empezamos por aquí? Pois sí, realmente se vamos á historia xa dá para todo o tempo que teñamos de programa e aburrir a xente, non? Sobre todo, bueno, agradecer a AMPAs, desde logo para min é un placer poder falar para a Federación de AMPAs porque realmente representan a toda a sociedade, non? Cando me dicen na facultade había que nombrar algún representante da sociedade, as AMPAs son os que máis representan. Entonces, bueno, nese sentido, pois, agradecido por estar aquí. Bueno, por facer este recorrido histórico, eu represento a facultade, non? Neste momento represento eu. Anteriormente me precederon dúas decanas. É dicir, os 12 anos anteriores foron decanas, co cal quere dicir que un home falando de igualdade non é nada estrano cando formamos un equipo onde o tema da paridade foi sempre un distintivo, non? É dicir, desde o momento en que empezamos a facer equipos directivos, pois con unha muller ao frente ou con un home ao frente, según cuadrase nese momento, pero sempre equipos paritarios, non? Entonces, xa digo, neste momento toca a min representar esta entidade e na pregunta que me faz, pois non ten que ver un pouco cos precedentes históricos da formación do profesorado, que é o que nos dedicamos agora, non? E neses precedentes históricos estamos falando dunha época en que a República o primeiro que foi apostar pola coeducación, algo que hasta ese momento estaba moi contestado, seguiu contestado. Moitos sectores da sociedade seguían contestando que os nenos e as nenas debían seguir separados e eu, curiosamente, por a pregunta que me faz, xa desde que tiña xa eu presentado a tesis doctoral e falado moito sobre a Segunda República, agora os fillos e fillas de mestras da República trouxeron unha información que eu desconocía e, de feito, precisamente, cando fixen a biografía de Rosa Pons, a mestra de Parada do Sil, pois realmente unha das súas grandes actividades, entre ela e o mestre, que era Alfonso García Rojo, fora xuntar a escola de nenos e a de nenas e dividirlos por edades. Evidentemente, a República o permitía, estaba na Constitución, aínda que non o fomentaban, porque seguían creando escolas de nenos, unitarias de nenos, unitarias de nenas, e seguían separados. Hasta que le dixen, pero como? Se a Constitución nos avala, vámoslo xuntar. Por exemplo, iso foi algo, para min, moi novedoso, porque había aquela idea de que, incluso alguén que decía dunha forma sesgada, que a República perdeu as eleccións no 33 polo voto das mulleres. Entón era un discurso tan extendido que parecía verdade. Se deixan aconsellar polo confesonario, o confesonario está en contra da República, das libertades e tal, e entón, parece que foron as mulleres as que perderon as eleccións no 33, non? E a menos que analices un pouco profundidade, pois non ten nada que ver, é dicir, o voto pasa a ser universal, afortunadamente, e cada quen votou o que quixo, non podes dicir o que votou cada quen porque é voto secreto, afortunadamente, non? E contrariamente a iso, podemos, por exemplo, se valoramos un pouco as ideoloxías que poderan ter homes e mulleres na República, que é algo que tamén non tiña traballado no principio na tesis nos 80, pero que agora a raíz de, cando publicamos o número de Sarmiento 21, que foi sobre represión, e vimos que efectivamente no 36 se sancionou, incluso con sancións graves de apartalos definitivamente do ensino, incluso algún asesinado e algún exiliados, etc. E vemos que aí o porcentaxe de mulleres baixa moitísimo, a mellor por 12-13%. Pero eu precisamente aí no Sarmiento recuperaba a perspectiva de xénero. Digo, non se trata tanto de
que mulleres sufriron separación definitiva ou sufriron sancións de tipo académico, senón o que sufriron as mulleres polas detencións tamén dos fillos, maridos, etc. Cantas tuveron que chorar os maridos, os fillos, e torturadas elas, etc. Entonces, claro, se nos quedamos ca mera estadística, porcentaxe tal, non? Pero se profundizamos no que aconteceu, e sobre todo tamén no que aconteceu de mestras que eran progresistas, como o caso de Rosa Pons, e que durante os anos 40, 50, pois ves que volveron a un ensino tradicional totalmente contra a súa vontade, claro. A fomentar o nacionalcatolicismo, a religión nas escolas, etc., cando na República entendían que eso non respetaba as conciencias infantís, como decían eles, que era un pouco o gran lema que decían, non? Os mestres debemos respetar as conciencias infantís. A mí eso me xenera unha cousa curiosa, e con todo o que supuso o coste que tuvo na República, pois este tipo de pequenos avances, digo pequenos que eran grandiosos en aquel momento. En este momento temos as escolas xuntas, a muller ten dereito a voto, ten dereito a independencia, pero que todo eso, todo o que se conseguiu agora casi costou tanto, está costando máis do que costou na República conseguir aquelas cousas tan básicas. E o que me pregunto é, estamos en este momento, en cuanto a igualdade de xénero, estamos as mulleres volvendo no tempo, poñéndonos ca perspectiva de tempo que é diferente? Realmente os logros que temos agora son equiparables ao que costou conseguir aqueles tan básicos na República ou realmente... A ver, a historia fai saltos, non vai linealmente avanzando. No, de feito foi moi para atrás, sí. Conquistas que temos en algún momento, sempre hai forzas reaccionarias que tentan volver os dereitos para atrás, non? É dicir, a República, evidentemente, iba a unha igualdade de dereitos, independentemente de razóns de xénero, de religión, de ideoloxías, etc. E ese foi o gran logro da República. Pero, claro, os enemigos eran moi potentes, como se demostrou, non? Entonces, claro, moitas das cousas que se conseguiron agora é froito de que, bueno, que aquilo era tan elemental que negalo era absurdo. Entonces, o que se procura neste momento, pues, probablemente non son desigualdades tan evidentes, tan visibles, senón facelo máis vía currículum oculto, non? E que hai moito que superar. Recordo agora, hubo, que se non lembro mal, a facultade, o campus de Ourense foi sempre pioneiro en este tema, de feito tuvo unha cátedra feminista a finais dos 90, primeiros dos 2000, hai estudios, informes publicados desa cátedra feminista que era daquelas Caixanova, se chamaba, que fixo varios estudios, de repente eso non existe, pero recordo que nun dos estudios que falaban incidían ademais en como a crise económica, que hubo varias, levamos varias, a crise económica incidía en estes avances que supostamente conseguíamos as mulleres para volver a eliminalo. O sea, non fai falta unha guerra civil para retroceder, basta con crisis económicas. Voume poñer máis na actualidade. E a pandemia, que ten feito cas dereitos das mulleres? Tes unha idea un pouco de como está... Sí, dixeches moitas cousas. Sí. Seguindo un pouco o fío histórico, non? É dicir, nos anos 70 xa, aínda final do franquismo, moita xente volveu àquela renovación educativa da Segunda República. Vía movimento Freinet, movimento de renovación pedagóxica, etc. E concretamente, na nosa facultade, afortunadamente, que naquele momento era o Colexio Universitario de Ourense, nace no ano 73-74 con unhas profesoras totalmente vanguardistas nese sentido. Xa digo, recollendo pedagogías por de Freinet, Paulo Freire, Escola Nova, etc., que anteriores ao franquismo, a coeducación era fundamental e esa tendencia á educación en igualdade, e por o que decías un pouco enlazando, é dicir, unha delas que era, aparte que eran profesoras moi xóvenes, de 24, 25 anos, recén salidas da universidade, e que viñan aínda con libros clandestinos. Todos estes libros ainda non estaban publicados, senón que os traían fotocopiados e nos los mandaban ler e nos traían a falar a clase mestras como as que introduciron o movimento Freinet en Bande, como Maribel Santos e estas, que viñan ali, e claro, que facían? Sentarnos todos en círculo, é dicir, algo pedagóxicamente impensable naquele momento, non? Entón, aquela mestra se sentaba no chao, nada de tarimas, nada de... É dicir, facíanse valer por esa autoridade moral de facer as cousas ben, non por
porque tuveran outro tipo de autoridade, ser profesoras e os outros alumnos, etc. Senón, que era, pois, que as cousas que facían que eran tan innovadoras e creían tanto nelas que non lo transmitían. Pois era unha pedagogía totalmente nova. E empezou a entrar ali nese colexio universitario, fundamentalmente da mão de Mercedes Suárez Pazos e Purificación Mallobre. E iso enlaza un pouco co que decías, é dicir, co tempo, pasados 15 ou 20 anos, xa creada a Universidade de Vigo, fundamentalmente Puri Mallobre, con outras profesoras de outros centros, promoveran un máster de igualdade, que estaba vinculado a Vigo, inda que boa parte do profesorado era da nosa facultade, e promoveron esa cátedra de estudios feministas, que o que facía era un diñeiro que entregaba a Caixa Nova á universidade para promover investigacións e outro tipo de realidades. Eso significa que estas profesoras acaban de xubilarse aí, é dicir, que foron 40 anos largos de promover a igualdade en todos os ámbitos, docencia, investigación, actividades sociais, culturais, etc. Da nosa facultade, por sempre irradiou un pouco esa idea de igualdade de dereitos, por poñelo así nunha frase sinxela, non? E ao mesmo tempo, se fixo moita canteira. É dicir, esas persoas que, ao mellor nun principio, loitaron solas, empezaron a sair promocións fundamentalmente xa ahora en educación social e traballo social, onde moitos dos traballos fin de grado, traballos de mestrado, línea de investigación de doutorado. É dicir, no programa de doutorado, por poñerche un exemplo que temos neste momento de Ciencia da Educación e do Comportamento, levamos defendidas 20 tesis desde que se crearon, no ano 13, que foi os novos programas de doutoramento. Por dar 20 tesis, igual a mitade son de estudios de xénero. Estudiando de temas de bullying con perspectiva de xénero, temas con violencia contra as mulleres, prevención de violencia, todo este tipo de temas, a violencia a través das redes, agora o sexting e todas estas cousas. É dicir, se podo citar que a mitade ou máis das tesis que levamos defendidas nesta casi década dos novos programas de doutoramento teñen que ver coa línea de investigación dos estudios de xénero. Entón, é esa canteira que se formou por neses 40 e moitos anos, xa vamos cara aos 50, de que os estudios de educación son estudios universitarios en Ourense. Antes as escolas normales eran estudios non universitarios, eran superiores pero non universitarios, e a partir do ano 72, que as escolas de magisterio pasaron a ser escolas universitarias e que, ademais, se creou o colexio universitario xa con outros estudios de psicología, pedagogía, psicopedagogía, etc. Pois, coa fusión de eso, que estamos hoxe todos e todas xuntos na Facultade de Educación, se foi creando toda esa cultura. Entón, hoxe no noso contorno, choca moito que algún profesor ou entre na aula falando de alumnos cando as que están sentadas ali son todas alumnas. Rapidamente alguén xa levanta a mão pedindo linguaxe non sexista e tal, que se outras das facetas. Podíamos, se queres un pouco, falar así dos distintos ámbitos. Por un lado está o que é a parte docente. Temos asignaturas, educación e xénero, traballo social e xénero. Aí non é transversal, aí está totalmente explícito. Asignaturas incluso obrigatorias. E logo despois que moitas outras que son transversais, desde a socioloxía, desde a filosofía, desde a pedagogía, se tocan tamén os temas, pero hai asignaturas xa específicas onde se aborda o tema. A parte, como xa che digo, logo hai moitas prácticas, desde a educación social e o traballo social, que se fan en centros de información á muller por todos os concellos de Galicia e demais entidades. Entonces, é un tema que xa digo que neste momento na facultade está totalmente consolidado. E logo, despois, investigacións pioneiras. Hai o grupo de investigación, creo que máis potente, con publicacións de máis impacto a nivel internacional nas revistas máis punteiras, son as de xénero, nesas líneas que che decía antes, pero que se está traballando moitísimo. Vos irradiades moitísimo coñecemento arredor do xénero, do feminismo. Dentro da facultade é evidente, estálo dicindo, non? É como un núcleo a tope,
donde incluso que queira sentir esa igualdade non ten máis que matricularse aí e será un asente propio para estendela por o resto da sociedade. Pero fora, na sociedade, como percibides o avance? O voso está claro. Fora, percibides que sí, entendo que hai moita xente que fala desto e o defende e non sabe que o seu foco probablemente este en alguén que pasou por aí. Pero como vedes? Hai estudos que mostran certa preocupación, non? É dicir, pois, sobre todo que a proliferación das redes sociais, pois estás observando que os comportamentos sexistas, así como outros, tamén racistas e de outro tipo, pero os sexistas particularmente, que é do que estamos a falar, pois son, nas redes fanse moi visibles, é dicir, ante esa perspectiva que parece que estás no anonimato e desde aí pois dis cousas que probablemente igual nunha situación presencial non as dirías tan abertamente, e que son moi preocupantes, non? É dicir, de xente que se considera pois que con dereito a ser superiores, un xénero a outro, e con dereito pois a casi de propiedade, non? Nas relacións de parellas, etc. Non? Entonces, eso, a verdade é que é preocupante, non? É dicir, por moito que se estende, é dicir, incluso os educadores e educadoras e traballadores sociales que formamos nós non temos garantías de que logo onde vayan a traballar pois que o tema xénero por sexa un dos obxectivos, inda que realmente eu creo que van sensibilizados e sensibilizadas e formadas para traballar nesa perspectiva. Pero tampouco podemos garantizar, porque evidentemente o mundo dos valores e das ideoloxías non se evalúa. Non pode dicir alguén, non lle damos o título porque ten estas actitudes, non? Solo se lle miden conocimentos e demais. Pero non podendo medilo, sí que hai unha sensibilidade enorme. Que ocorre? Que potencial ten a educación para influir no conxunto da sociedade cando todo o mundo das redes sociais, dos medios poderosos, antes era a televisión e agora son outros medios moito menos controlados aínda, onde non tes moito que facer, non? Porque tú podes estar nun curso que poden acceder a él pois 40, 50 ou 100 persoas e logo enchufas a televisión e ves un programa que che cae a alma aos pés. Que dice todo o contrario. E ese programa, xusto, son os que teñen moita audiencia e chega a millóns de personas. Entonces, dices tú, que nesta sociedade, claro, a educación ten un alcance ilimitado. Por iso é tan importante, mellor, que nos centros educativos, que por onde pasa toda a población, independentemente de que despois poda haber outras influencias, pois que esa unidade entre familias, escola, é dicir, traballar todos na mesma dirección, porque está claro que eu creo que non sería moi difícil poñerse de acordo nestes mínimos, non? Ahora que falas de, pois eso, de nexo entre as distintas facetas sociais, vou recuperar ese nexo despois para un programa que a mí personalmente me gustou moito e que é nexo incluso internacional, pero antes quería que me falaras da vosa participación activa, como non podía ser de outra maneira, evidentemente, nun selo de calidade que precisamente vai avaliar o tema da igualdade dentro da comunidade. Como levades isto? Sí, bueno, a Universidade creou un área de igualdade que está promovendo distintas accións por toda no marco en todos os campus. En particular, pois este ano pasado crearon o distintivo de igualdade. Eso tuvo unha ventaxa, que aparte de que hai un centro seleccionado, que é a Facultade de Filoloxía de Vigo, nós quedamos segundos. Pero moi cerquiña, non? Moi cerquiña. Moi cerquiña. Respetando os criterios dos xurados, pois está ben dado en filoloxía. Pero, bueno, a cuestión é que eso permitiu tamén que esta área de igualdade está de unha forma tamén nutríndose do que facemos en todos os centros. É dicir, con todos os centros que nos presentamos ao Selo de Igualdade, se recopilou todo un material que probablemente a universidade desconocía que existira. Pois eso, de que hai asignaturas nos planes de estudios que teñen que ver con igualdade. Todo o vosso traballo previo de tantos anos. Claro, todo ese traballo, fíxose visible. Desde os anos 70, enviamos todo o que se fixo. Congresos, xornadas, concursos de investigación, celebración do 8 de marzo, celebración do 25 de novembro, é dicir, todo tipo de campañas, de movilizacións, etc. Todo se documentou, escaneabas os cartéis,
facías tal, bueno, acordo daquelas xornadas de coeducación que facíamos nos 80, ou xornadas en Educación para a Paz, sempre era un tema que salía. Recordo os Susojares, que era un mestre saído da nosa escola de magisterio nos anos 70, e logo o coordinador do Grupo de Educadores pola Paz de Nova Escola Galega sacara xa ao final dos 80 Sistema Sexo-Xénero, unha unidade didáctica onde aparecían toda unha serie de elementos, de xogos, de dinámicas, etcétera, para traballar nas escolas a perspectiva da igualdade. Entonces, pois, como repartes o patio escolar? Como é para xogar ao fútbol e as mulleres e os tal, pois, quedan ali nunha esquina, ou hai unhas rapazas que reivindican que elas tamén queren xogar ao fútbol ou que queren ocupar ese espacio con outra cousa. E con iso empezas a plantexarte cuestións que non se cuestionaban nos centros educativos. Ou na casa, non? Aquel contos simulados que Suso Jares tiña naquela unidade didáctica, pois como, bueno, pois a miña, chegamos da escola, eu séntome a ver tal programa de televisión e miña irmá vai axudarlle a mai na cociña mentres meu pai e eu tal. Como ves isto? Como ves o papel de tal? Como ves o papel de cual? Crees que deberían contribuir todos e tal? Bueno, isto xa nos anos 80. Entonces, todo este traballo pois foi calando nesta formación de educadores que tampouco é mayoritaria, non? Eu creo que o magisterio pois atravesa por outro tipo de procesos que bueno, sometidos a certas presións e a certas historias, pois probablemente nesta onda renovadora non está todo o mundo, por falta de tempo, por falta de oportunidades formativas, etc. Pero bueno, hai movimentos de renovación pedagóxica que, como dicíamos antes, pois Nova Escola Galega, etc., onde estas actividades de igualdade pois están ahora mismo creo que hai unha neste mes, non? De ahora 27 e 28, onde se escriben moitos mestres e mestras, un pouco para traballar estes temas, pero en obradoiros prácticos, non? Que creo que é unha cousa interesante, porque, bueno, ás veces os congresos, onde hai moitas conferencias e tal e cual, algo queda, evidentemente, que hai unha investigación detrás impresionante, pero falta esa vivencia da igualdade realmente, non? Onde se participe dunha forma xa cooperativa, dunha forma máis lúdica e... O que é increíble é a inxente labor que facedes en varias frontes. E a mí hai unha fronte que me gustaría tratar, que é a fronte dos medios de comunicación, dos programas de radio, unha iniciativa fermosísima, dentro do meu punto de vista, con Colexios de Portugal, e que foi candidata ou anduvo aí en Patrimonio da Humanidade, pero que leva moi bo camiño de novo, hacia unha declaración de boas prácticas por parte da UNESCO. Mañá precisamente... Dá tú o nome do programa, porque a mí me parece... Ponte nas ondas. Ponte nas ondas. Mañá precisamente vamos, unha das saídas de estudo que facemos na facultade, vai ser ir a unha das escolas de Ponte nas Ondas e nos teñen preparado un programa de radio especial, non? Entonces, bueno... Leva moitos anos este programa. E hai un par de semanas estuveron no máster de formación de profesorado de secundaria. Entonces, eu entendo que esa iniciativa que leva máis de 25 anos, xa desde o ano 95, que é fundamental para formar o futuro profesorado. É dicir, como esta xente foi capaz, primeiro, de facer cooperación dentro do propio centro. É dicir, que as ciencias, a literatura, as artes, etc., estén colaborando todas na mesma dirección de facer proxectos de centro que ilusionan aos rapaces e as rapazas, as familias e a comunidade, conseguilo no centro, conseguilo conectar con outros centros, con outros países, porque claro, empezou con Portugal. E que permaneza durante anos, son xeracións. E que dure tantos anos, claro. E logo xa non foi só Portugal, porque neste momento a través de internet se conecta con Brasil e se conecta con, bueno, os países da lusofonía con todo, por esas músicas comuns e tradicións comuns, etc. E logo tamén incluso con outros países de Latinoamérica, por exemplo, a Asociación Internacional de Radios Escolares de Chile, AIRE, que se chama, tamén contactou con Ponte nas Ondas para colaborar, con esa diferencia horaria, dicir, ao mellor, aquí estaban fendo os programas de día e ainda estaban levantándose, e eles estaban en plena actividade escolar e aquí xa era noite. Entonces, con Cuba, con Chile, etc., se fixo moita conexión. E neste momento,
pois siguen, a radio sigue sendo un elemento moi importante de integración nos centros, non? Outro día, precisamente, pois, ao máster de profesorado de secundaria de Vigo, viñeron estudiantes do Instituto Terras de Turonio. E entón dicía ali un neno, claro, que el, como a súa mãe era profesora, pues, se a mãe cambiaba de centro, ele tamén cambiaba de centro, e claro, facer novos amigos e facer tal, e a través da radio foi facilísimo. E aparte, pues dice, bueno, e ademais como son así moi sensible, moi tal, a veces métense comigo, e as da radio deféndenme, e dicir, crea claro, unha comunidade cousas que a veces quedan ocultas nos centros, pues a través dese tipo de iniciativas, de crear eses grupos, de facer radio, bueno, unha capacidade comunicativa que decían os licenciados que fan o máster de profesorado, decían, xa nos gustaría a nós expresarnos en público como estes rapaces de 12, 13 anos. Claro, ter a oportunidade de integrar o seu... Entón, bueno, a radio pues, cumpre todas esas funcións. E, ademais, o feito de centrarse no patrimonio, e falando da igualdade, pues, empoderaron a moitas mulleres que tiñan oficios, que tiñan pues, músicas, saberes populares, e os sabían prácticamente no seu círculo. E, en cambio, pues, a través da experiencia de Ponte nas Ondas, pues, foron falar á universidade, foron falar a escolas, pues, pense, por exemplo, pues, como lle chaman o grupo este que montou o Xía de mulleres ali por Mos. Ai, bueno. Bueno, pues damos aí a sinal para que se poida buscar e que ahora San Google nos dice todo. Unhas mulleres que se puxeron a cantar, ou mulleres norseráns que cantaban de maravilla, é dicir, un montón de mulleres que portadoras de patrimonio cultural popular e que os estudantes as puxeron as redeiras, por exemplo. Dicir, empezaron a sacar, cando fora, por exemplo, o Prestige, que dedicaran os programas ao do mar, pues apareceron todas as mulleres que nesta pesca de baixura, na elaboración das redes, bueno, todo ese traballo de profesións onde as mulleres aportaban moito á economía e moito á cultura, porque realmente iban contando polas escolas todo eso, as cantigas que tiñan nos fiadeiros, nos seráns, nos tal, e todo iso trasladado ás escolas. É dicir, o traballo de Ponte nas Ondas é impresionante. Neste momento está presentada a candidatura na UNESCO para entrar na lista de boas prácticas de traballo educativo co patrimonio. E será o fallo dentro dun ano, pero bueno, a ver se hai sorte. Material hai da bondo. É que cada vez que falamos con Xosé Manuel, o que sí que se descubre facilmente é que sendo decano da Facultade de Educación e estando vencellado toda a vida a un tema como é a educación, realmente o seu forte é a comunicación. Non só por como explica, sino porque absolutamente todos os programas nos que está metido, investigacións, estudios, non son só unha posta en marcha de novos coñecementos, de descubrir novas cousas, sino de como transferilas, como comunicalas e, sobre todo, como que as persoas se ponen conectar a través de eses estudios ou desas actividades. Pois estamos falando continuamente de integración, de tolerancia, de linguas, de edades, de culturas, de rural e urbano, de todo tolerancia e todo de comunicación. A mí me parece unha labor, evidentemente o xénero tiña que estar aí, porque tamén é o que compre probablemente moita integración, moita comunicación, moita tolerancia e moita igualdade. Dende este panorama, e vendo como estamos vivindo agora, con toda esta insente cantidade de cousas, Xosé Manuel, que falta por facer? Que falta para que podamos sentir tanto homes como mulleres que a igualdade é real e que o extraordinario son as desigualdades, que non é o caso aínda. Sí, a ver, eu creo que hai unha cuestión, primeiro, frenar ideoloxías que aínda cuestionan este tipo de cousas, non? Ideoloxías que creen que non todo o mundo ten os mesmos dereitos. Alguén, se deixa seducir por esas ideoloxías, pois que non o faga, porque realmente son ideoloxías moi perigosas, e non é concebible a altura da historia en que estamos que pense que pode haber cidadáns ou cidadás que teñan menos dereitos que outros, non? Entonces, que afecta tanto en temas de xénero como en cuestións de inmigración, bueno, todas aqueles minorías que se podan excluir, non? E logo despois, pois eso, eu penso que se deron pasos moi importantes nestes últimos anos, a pesar da pandemia, pois o movimento feminista eu creo que calou na sociedade probablemente cunha imaxe positiva, porque, claro, hai uns anos que se falaba de como
pensabas un pouco que o feminismo era cousa de catro iluminadas, non? Entonces, non, son moi radicales, escoitabas con moita frecuencia ese discurso. Eu creo que hoxe está moito máis asumido pola sociedade, non? Moito máis asumido, eu creo que a raíz de algunhas manifestacións do 8 de marzo e tal, que foron multitudinarias, que hai que facer tamén, pois, incluso neses movimentos, ser un pouquiño máis plurais, non cuestionar certas cousas, por exemplo, porque neste momento dá a sensación de que hai incluso dentro do feminismo quenes negan certas minorías, non? Certas minorías como poden ser grupos trans ou deste tipo. Entonces, creo que como certa discriminación é unha mala noticia, que é esa, non? É unha mala noticia. Sí. Todo o tema da diversidade sexual, exacto, sí. que pode estar, bueno, que neste momento está incluso no Consello de Ministros a debate ese tema, e se vía incluso entre ministras dunha ideoloxía ou de outra que había discrepancias sobre eses temas, non? Entón, eu penso que nese sentido tamén hai que construir un pouco ese discurso sobre unhas bases un pouco máis pluralistas, máis sólidas e máis abertas, non? Porque se despois de todo o que avanzou o feminismo, agora somos inflexibles con certas minorías que poden xurdir dentro do propio movimento, mal se vai, non? Eso por un lado, e despois o resto da sociedade que aínda non confía neses movimentos, eu penso que aí é onde a educación ten algo que facer, e unha educación social, non é a educación solo nas escolas, fai moitísimo traballo, senón que de alguna forma penetre un pouco esa educación social en outros medios que sin querer educan moito tamén ou deseducan. Xa digo, sobre todo, o mundo, controlar un pouco o mundo das redes sociais e pensando incluso das escolas, sabes, cando escoito, prohibir o uso de móviles nas escolas, non? Cando o móvil pode ser un elemento tan útil para a educación, é dicir, que cousa mellor que ensinarlle aos escolares a utilizar as redes sociais dunha forma positiva, non? Por exemplo, o que decíamos antes de Ponte nas Ondas, que usan o móvil para facer un podcast e enviarlle ao profesor que lle corrixe por eses podcasts a súa capacidade de asignaturas de lingua, por exemplo, a súa capacidade comunicativa, a capacidade de non escribir con dúas palabras como escriben ás veces nas redes sociais, non? Esa incomunicación que hai cando abusas das redes sociais para comunicarte, realmente, estes profesores o que están fomentando é que sí, comunícate con estes medios, pero escribe que o entendamos todos, entona adecuadamente, como se foras locutor de radio, non? Claro, claro. E entonces estás educando un montón de cousas e o medio, é o medio, é os móviles, as tablets... Utilizar as redes sociais, incluso os medios digitais, para compensar as eivas dos propios medios digitais. En vez de velos como enemigos, vámonos traer para a escola e vámonos educar tamén no seu uso, claro. Xosé Manuel, pensamos que, por o que se ve, estamos no camiño, que aínda queda, evidentemente, pero tamén sabemos que aí estarás tú e todo o que tes ao redor, que sempre está tirando para adiante. Eu creo que eu confío moito nas novas promocións de profesionais da educación, e o que é importante é tamén un pouco o seu futuro laboral, que moita xente empeza a entrar no mundo das escolas por riba dos 30 anos, non? Entón, toda esa ilusión que con 20 anos, con ese aprendizaxe, con ese saber facer e con eso tal, probablemente hai ese queime de tardar en incorporarse ao sistema educativo e logo cando se incorporen, estén xa un pouco... Eu penso moi importante a formación permanente, independentemente de cando te incorporas ao sistema educativo, eu creo que na formación permanente todos os anos ten que haber formación nesta línea. Non só formación técnica, porque a veces entendemos a formación como ensinar o último artiluxio técnico que apareceu. Non, e eses artiluxios ás veces quedan nos almacéns das escolas, pero o que falta mellor é formación deste tipo, non? E nese sentido, todo o que horizontal tamén é importante, é dicir, que salga dos propios grupos. Eu cando, incluso o que falábamos antes da investigación, non? Cando alguén che ven con un proxecto de educar para convivir, por exemplo, a través de distintas asignaturas, que era a tesis de Xavier Álvarez, o que foi director do coro da Universidade moito tempo. Educar para convivir a través da música, ou música para convivir. E claro, te plantexas a educación dunha forma totalmente diferente, é dicir, é importante aprender música,
pero é moi importante que aprendas a convivir a través da música. E entonces toda a xente que ven un pouco nesa línea, pois, eu creo que as novas xeracións de profesorado están moi formadas nese sentido. Eu creo que se lle está dando un volco importante ao que eran ensinar solo materias, ensinar os contidos das materias e non ensinar a didáctica das materias. Está costando, pero tamén vai entrando, Claro, verdade? e moito menos non se ensinaba a didáctica das materias que eran máis expresivas, non? Había as duras, non? As matemáticas, as linguas e tal, e iso era transmitir conocimentos, e logo pois, había outras menores, que para mí son fundamentais na educación infantil e primaria, son absolutamente importantes, e moito profesorado agora pois, está xa traballando, bueno, por suposto que había que citar ao noso Estrabís, que, aínda que leva uns anos xubilado, pois xa ensinaba a literatura infantil como había que ensinala, non? Pero hoxe esa cultura, tanto no ámbito das linguas como no ámbito das artes plásticas ou outro tipo da música, por exemplo, pois se está traballando moito, pero pensado en como transmitirlo á escola non como conocimentos musicais, senón como educarse a través deses elementos, non? Como educarse a través da lectura, da literatura, como educarse a través da arte, como educarse a través da música. Non para quedarse con conocimentos musicais, Bueno, non? Saber de memoria hai 4 fórmulas. Unha sociedade como máis integradora, máis integral, e ese é o camiño sin volta atrás, esperemos, E José nese Manuel. sentido creo que se está traballando moitísimo. Esperemos que non teña volta atrás. Moitas gracias por emprender ese camiño e que xa ten moitos seguidores e que non decaiga nunca. Moi ben, eu agora pasar o testigo, pero xa che digo, ben, precisamente agora acaba a Universidade de sacar unha oferta de emprego público e probablemente pois 8 ou 10 plazas de persoas que levan 20 anos esperando se podan opositar e consolidar. Que iso é fundamental para... Creo que era unha das cousas que na nosa facultade faltaba, que nos estábamos, ao mellor, os vellos sobrecargando de traballos organizativos e demais, porque esta xente estaba sin poder asumir ese tipo de responsabilidades. No momento en consolidade en plazas, espero que no ano 22 sirva para incorporar 8 ou 10 persoas destas novas e podamos continuar e mellorar todo o traballo iniciado. Este proxecto. Está fenomenal. Moitas gracias. Gracias a vos.